one foot in front of the other. Bueno, un saúdo aos espectadores de Padexando e espero que os que estades detrás da cámara vos animedes a facer piragüismo, que é un deporte moi bonito. Estamos na Praia do Bao, a entrada da Illa de Arousa, que é onde están as instalacións do Clube de Piragüismo de Illa de Arousa. O clube fundouse no ano 82 e temos unha longa historia de xeracións e xeracións de piragüistas, adestrando e hoxe en día, a día de hoxe, temos 82 licencias. A media anual andamos en torno aos 100, 110, que se incrementan sobre todo no período brao. O piragüismo somos privilexiados pola nova normativa, porque dounos a posibilidade, ao ser un deporte individual, de poder, e facer ao aire libre, de poder empezar antes que outros deportes. A día de hoxe estamos cumprindo un pouco os protocolos dentro do que marca a lei e intentando volver á nova normalidade. A día de hoxe, nesta nova fase, o que estamos facendo xa non hai que ter cita previa. Veñen, quedamos con eles ás 4, na máis entrar na instalación, desinfectan as mans, pasan ao vestuario a deixar a súa mochila e xa directamente pasan a coller a piragua ou ao xinasio en función do que estea programado para ese día. Estamos cumprindo co 50% do aforo que temos que ter na nosa instalación, que neste caso son 11 deportistas no xinasio, e vamos un pouco por turnos. Creo que é un protocolo bastante completo, o que aporta a Federación Galega e o que os clubs un pouco adaptamos ás nosas circunstancias e sempre dentro da lei, claro. A illa está marcada no centro da ría de Arousa, é unha ría moi aberta, co cal os ventos nos dan por todas partes. Para facer piragüismo non é o sitio ideal, pero tamén sería un crimen estar nunha illa rodeada de mar e non practicar un deporte náutico como da piragua neste caso. Entón, cada vez que temos vento, o que facemos, temos estes complementos de balsa ou ergómetro para suplilo e poder adestrar. Pois, como ben vístedes, entre os compañeiros foron sacando e poñendo a distancia un pouco adaptada ao protocolo do COVID para que pudesen adestrar a unha distancia e facer o entrenamento que había programado para o día de hoxe. O concurso de Padexando na Casa foi unha iniciativa de un foro de adestradores onde se comentou e todos creemos que era unha boa idea para manter o espírito de sacrificio, de ilusión por uns obxectivos, e como todos máis ou menos os adestradores de clubes e tiñamos unhas tareas asignadas aos rapaces, creíamos que ese era un reto bonito de facer. Bueno, pois dúas das nosas rapazas conseguiron, unha delas ganou 2 veces e a outra ganou unha vez, polas súas cualidades e súa ilusión, supoño, e moi contentos por elas, porque sempre reforzar un pouco a confianza do traballo que estás facendo a diario, non? No seu momento era unha alternativa ao fútbol, porque só había fútbol, e cando empezamos, pois foi unha alternativa que durante moitos anos fomos dos mellores clubes de Galicia, dos mellores clubes de España, con resultados de medallas en mundiales, medallas en campeonatos de España, o club quedando entre os primeiros, e hoxe en día seguimos coa filosofía de que a xente faga deporte por un coste moi baixo, que isto sexa un complemento para a súa formación como persoa e que collan o hábito de facer deporte ao largo da súa vida e non só durante o período de competición. A evolución do clube desde o ano 82 foi unha mellora continua en todos os sentidos, non? Empezamos non tendo instalación e deambulando un pouco por toda a illa en función dos veciños que nos iban deixando guardar as piraguas no sitio, hasta termos desde o ano 88 esta instalación, e na actualidade temos unha instalación nova que fixo o Concello xunto coa Diputación de Pontevedra e que estamos aí a punto de facer o traslado en canto haxa uns arranxos que teñen que facer na nova instalación. A nivel de estrutura,
se foi cada vez formando máis a nivel técnico e tendo unha estrutura un pouco máis profesional, contando na actualidade con 3 adestradores facendo a actividade diaria cos padexeiros. Gerai García leva anos xa, entrou tarde no centro, non tarde, pero xa con certa edad que non é moi habitual no centro de tecnificación, normalmente entran na edade de cadetes e entrou xa de juvenil, adestrando na illa, coa lámina de agua que temos que non é a máis adecuada e iso é un valor añadido ao seu esforzo e ao seu sacrificio, non? O ano pasado quedou subcampeón de España no Campeonato de España en distancias olímpicas en 1000 metros individual, quedou segundo e terceiro en sub-23 e iso ven a refrendar o traballo feito durante todos estes anos. A onde vai chegar? Pois ojalá chegue ao máis alto. Nós, dende o clube, vamos a estar apoiando, creemos que ten talento e que moitas veces dentro dunha mesma xeración uns deportistas maduran antes e outros máis tarde. El neste caso está madurando de forma máis pausada, pero de forma moi progresiva. Temos moita ilusión en que consiga as súas ilusións e en que sea o primeiro olímpico, ojalá, do clube da illa e se non, pois tamén estaremos con el, sexa cal sexa o resultado, non? A día de hoxe, a parte de Gerai García, temos outros abandeirados, como pode ser Juan José Rodríguez Pol, un home de 67 anos, que é para canoe e que é un exemplo de ilusión e de ganas de mellorar día a día e que nos lo transmite a todos, non? Juan José Rodríguez Pol ten unha serie de minusvalías que o incapacitan para facer a actividade normal, pero o suple con toda a ilusión e con todas as ganas que ten de mellorar. Temos a enfermedade do piragüismo porque estamos botando de menos as competicións, cando normalmente estábamos saturados de viaxar, de competir, estamos botando de menos as competicións. Bueno, eu animaría a xente a que fixese piragüismo, unha, pola que decimos sempre, non? Estás en contacto cun medio natural, donde aprendes a valorarlo e a disfrutalo, e con respecto á pandemia, pois é un deporte super seguro porque en ningún momento é un deporte de contacto, sí que dá lugar a que poidas socializar, pero non a correr riscos de contagios ni nada, porque sempre hai unha distancia de seguridade que nos dá o facer esta práctica deportiva. Bueno, e nada, moito ánimo a todos os clubes de piragüismo e do deporte en xeral. Vamos a superar isto todos xuntos, cumprindo as normas como debe ser, e esperamos vernos na nosa enfermedade, que é o piragüismo, nas competicións, e a Marcelino Cacabelos, que temos moita rivalidade, espero ganarlle este ano na categoría de alevins e benxamins. Y bueno, de verdad, vamos a celebrar el primer anfitrión y hasta el 4 y 8.
Pouco a pouco o piragüismo galego vai poñéndose en marcha na nova normalidade. Toca adaptarse ao protocolo e ir recuperando sensacións. En Verducido levan días padexando os compoñentes do equipo de canoa do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Con eles, compartimos unha xornada de adestramento no complexo náutico David Cal. Temos que entrar nas instalacións separados entre eles, non poden vir en grupo, cada un ca súa mascarilla, teñen que entrar de mascarilla. Agora, neste momento sí, pero hasta agora non se puderon usar os vestiarios, teñan que vir xa cambiados dende as súas casas. E nada, tamén hai que usar ao entrar na instalación o xel para limparse as mans, non se poden axudar cas piraguas, cada un ten que facerse cargo de meter e de sacar a súa piragua, as pás, cada un a súa, lóxicamente, e claro, distanciamentos entre eles de máis de 2 metros. No propio adestramento, pois témolo fácil aquí, porque adestramos cada un na súa calle, teñen 9 metros de ancho, así que é espacio suficiente. Para entrar aquí no embalse hai que entrar coa mascarilla, botarse un xel nas mans, pero eso tampouco é problema ningún. No auga non podemos ir a ola, pero al entrenar aquí por pistas tampouco temos problema. No caso dos rapaces que viñeron a adestrar aquí no meu grupo, pois hai de todo. Algúns tiñan simuladores de paleo na súa casa. Eses sí que notouse un pouco mellor, pero hai outros que realmente viven en apartamentos moi pequenos e non tiñan nin sequera unha bicicleta estática na súa casa. E sí que, claro, aínda que fixeran algo, realmente estuveron prácticamente 2 meses parados, máis que nunha temporada normal, ou finalizar a temporada, iniciar outra en outubro. Entonces, pois, realmente sí que hai diferencia entre eles, no nivel que chegaron uns e outros. Bastante ben, a verdade. Pensaba que íbame costar máis, pero ao estar entrenando na casa e así non tuve moito problema. Bueno, a primeira vez que baixamos foi ali no río Lérez. Estaba intentando baixar miña irmá e se lle escapou o barco e coa corrente o levou. Mi padre tivo que tirarse a auga e foi un cristo. Bueno, este ano é o meu último ano de junior. Bueno, vou intentar facer o que poida, pero non sei, nun futuro tiña pensado poder algún día remar uns Xogos Olímpicos ou algo así. O grupo que estaba adestrando agora, pois, claro, é un pouco heteroxéneo, porque hai rapaces que son dende categoría cadete, inda que son dos mellores cadetes a nivel nacional. Despois temos xente como David Barreiro, Pablo Graña, Nel Fontán, ou incluso Pablo Crespo, Jácome, que son medallistas internacionais, algúns en categoría absoluta xa, pero bueno, aínda que sea un grupo bastante, como dixen antes, heteroxéneo, pois non é difícil adestrar con eles porque están xa con un nivel pois bastante óptimo. Esta tempada, pois claro, vai ser como unha mini tempada, e do que se trata ahora nestes momentos, que aínda non temos nin marcado un calendario oficial, pois é de crear un pouquiño de base aeróbica para dentro de un mes, que supoño que será o que nos quedará máis ou menos para empezar as competicións aquí en Galicia e un pouco máis a nivel nacional, pois ir entrando en ritmos de competicións, pero xa te digo, agora trátase diso, de
pois de empezar o entreno como se fose unha temporada, base aeróbica, forza general, cousas sinxelas para ir buscando esa adaptación e máis adiante poder entrar en intensidades máis altas.